señoras, señores, son as 6:40 da tarde, as 7:20. Estamos cociñando en directo, como cada tarde na televisión de Galicia, e como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Xa sabedes que temos un Instagram maravilloso, @voltascoprato, así que, por favor, seguídenos aí, porque temos moitas cousiñas interesantes que xa iremos comentando. Con calma, con calma, que vexo que xa está a directora. Acórdate das cousas, acórdate das cousas. Acórdame das cousas. Sí, xa iremos concretando. En calquera caso, atención, porque hoxe volve a máis grande. Hoxe, señoras e señores, temos moito material, A única, a irrepetible, a inigualable, a incomparable, a mellor cociñeira do 2024 de Galicia, e o mellor podía ser a do 2025, pero non vai ser. E con ela, outra persoa. Así que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Bueno. Madre mía, menuda presentación. Gustou? Sí, iba a meter que a túa camisa xa non me meto. Ibas te meter a camisa? Non me meto. Ahora que podes, ahora que máis de ti. Ahí está, así me gusta. Calariña, moi bien, moi bien, moi bien. Bueno, pues temos a Begoña Vázquez, que xa levaba uns días por aquí sin pasar, non? Sí. Estamos moi contentos, moi ilusionados de que volvas a estar aquí connosco. Tamén o día xente no Instagram. Onde está Begoña? Pois non está, porque estaba ca gripe. Tiña moitas ganas de volver. Estabas ca gripe, Estaba. Que tal Está estuve? afectada casi a mitad da población de Galicia. Pois que dicías a mitad da población da trepa, e decir que sodes tres. Oito. Vale, pero estás ben, non? Sí, xa estou. Pa outra non, pero bueno. No, porque paraches mal. Non quero que entre outra. Non pasou ben, nós non queremos que o pase mal. No. Preferimos que estés aquí con nós. Sí, eu tamén. E tamén temos con nós coa... Eso sabía que caía. Xulio Mato, Sí, señor. Que tal, como estás? Ben, sin gripe. Sin gripe. Eu son da mitad que non pillou, de momento. Pero si lle dá hai moita gripe, en Non sei, eu non me chego polo centro de saúde, por si acaso. Non quero saber nada. Escoita, temos unha cousa de recibo, temos un saúdo que mandar a Alfonso de Bascuas en Padrón, ao que lle mandamos un bico moi grande por vernos todas as tardes, e este aplauso do público da Voltas co Prato. Gracias. E atención a xente que está na casa, porque eu falaba antes do noso Instagram e dicía, directora, acórdate. Acórdome de que temos un Faz burla, directora. sorteo activo. Xulio Mato, sorteamos un libro da Voltas co Prato entre todos e todas os que participedes no noso Instagram no sorteo, vale? Así que, por favor, participade porque queremos regalalo e hai É un librazo, É un librazo, Están cotizados. Dixe unha señora onte en Instagram que tiña moitas fotos e poucas recetas. Dixo así, E dixo-me. Hai que dicir, señora, é o que se chama un libro compensado. É receta por foto. Sí. No, Ten en serio, tantas recetas Ou como foto por fotos. recetas. No, Sí. dixo Hai así. recetas que incluso teñen varias fotos. Igual ten razón a señora. E dixo que lle quede claro a Xulio Mato. Sí. Vale. Eu son fotógrafo, eu. No, pero dixo que era culpa túa, de todos Ahora os vamos a males. facer outro que vai ter unha fotiño menos. A culpa é verdad que é túa. A culpa é verdad que... A culpa de Xulio. Bueno, imos cociñar, señores e señores, a ver que nos trae Pepita de Outes. Son Pepita, veño de San Lourenço, Outes, e quería que me fixeras unha receta con cousas que eu teño na alacena. Teño espárragos, aceitunas, teño atún, pimientos, puerros, mexillóns, macedonia, guisantes, saben de mar cantas cousas. Tarde ya que ves aos cociñeiros a que este rico. Un saúdo para toda a miña familia, se me está vendo. Venga, ahí está. Abusadora. Ahí, Begoña. Ahí está. ¿Qué hiciste, Begoña? Bueno, que nos pedía Pepita, que quería algo con las cosas todos da los días, alacena. cando non estaba. Todos los días. Madre mía, bailaba así. Que sí, que quería Pepita cousas da alacena e demais, porque ten unha alacena que eso debe ser un búnker, Madre mía. Un búnker para a guerra, Sí, está 90 bien. metros cuadrados. Está preparado. Debe ter todo baixo terra, ali metido, Dios sabes? de mi vida. Pero eso é bo, eso é bo. Eso é bo. A mí Por orden claro. alfabético, Todo colocado. Tú. Bueno, a ver, Xulio Mato, que vas facer para Pepita? Pois mira, eu vou facer uns pasteliños que vamos fritir na tixola con 1, 2, Lima. 3, 4, 5, 6 conservas mínimo. 6 conservas, o sea, 6 tipos distintos, latas moitas. Sí, Pero claro. 6 tipos distintos de conserva. O programa vai de conservas, Begoña, tele difícil, superar 6 latas. Que tes? Tengo os botes de fantasía. Que tes aí, ti? Mira, aquí teño xarda, agulla, teño... Estás ben, non? Sí, estou ben, ela porque vou estar mal. Bueno, non sei. Dixo Xulio anchoa, unha aceitunas, chorrada. mayonesa,
alcaparras, un pouco Moi de ben, todo. moi ben. E ovo en lata tamén. E o bolata non. No, xa sei. No, Ovo é fresco, quero ver. No, non me fai nada, non me fai. Entón, vamos facer uns pasteliños, non? Uns Con todo pasteliños, iso. sí. Vamos facer un almohado, vamos a fritir e despois vamos a facer unha salsiña. Xa, señoras e señores. Aquel departamento da lá. Señoras e señores, no caso de que queden illados na casa, se teñen todo este material que ten Xulio Mato, teñen un festín para a xente da casa. E mellor chamar a Pepita, que esa sí que ten un festín. Correcto, Ten correcto. hasta Macedonia. E a ver que lle vai facer Begoña Vázquez. Begoña. Pois eu vou facer un pastel. Ah, Un pastel da alacena. que contenta sí, estás, estou contentísima. Hoxe llevo a cara. Tens de todo por aí, non? Teño de todo, teño Está moi ben tomate, etiquetados teño os botes, patatas, teño espárragos, teño depois un pouco de carne picada, que teño tamén na nevera, claro. e pois estes ovos. Tamén de lata. Que sí, de lata non son. Isto é unha lata. Xa sei que non son de lata. Isto é un cazo, coño. Pero Marcho, non aprendiche nada, é un cazo. Isto é unha lata. Vale, señoras e señores, cociñamos con conservas, no voltas co prato, marchamos con... Xulio Mato! Veña! Que? Está duro, eh? Mira. Estás adestrado últimamente, Estou, sí, sí, sí. Esguincei o dedo, Esguinzache, non me extraña. Escordadura Eso é de porque, dedo. eso é porque pagache mal. Escordadura de dedo. Bueno, mira. Ahora cales Veña. serán as agullas. Estas son as agullas, esta é a xarda. Estaría ben que o Bueno, non abrieras, sei, ¿no? vámonos ver. Vamos a ver. Ese é a xardo. Estas son as agullas, Bueno, ves? fallamos. Estas son as agullas. Vale. As agullas é unha conserva que non estamos moi Acostumado. acostumados. Bueno, sí que estamos acostumados porque de feito están en todos os supermercados e porque se vende. Sí. Sí, pero me refiero que é máis famosa a xouba, Ajá. pero bueno, pero é verdad que é unha conserva moi... Que diferencia hai? Bueno, pues serán primas, porque un é chamase agulla e outra chamase xouba. Non é diferentes. Aí está. Porque digas ti, son... Son diferentes, claro que son diferentes. Vale. Son diferentes. Vente. E no grove chamanse patajillóns. Patajillóns? Patajillóns, sí. Sí. E alecriques. Alecriques e patajillóns as Sí, sí, agullas. as agullas, sí, sí. É logo, pero... Porque no grove teñen un idioma diferente. Todo o que ten que ver con mar, entendo. Co non? mar e con máis cousas. Estiveron moito tempo cando illados. cheguei ao grove non se entendía. Botei 15 días, dicíame, aquela ali, unha lata de patajillóns. E eu, ostras. Ni sabía o que era aquelar, ni sabía o que eran os patajillóns. Bueno, pois son as agullas que vai utilizar Mira. Xulio Mato, vedes que está xa baleirando da súa lata de conserva, Xulio. Sí, mira, estes pasteliños temos que facelos ermagando todo o peixe Vale. cun tenedor. Quitaches o aceite, viña con aceite. Sí, ou con que era? quitei o aceite podemos reservar, eh? Sí. Eso vamos a aproveitar. En este caso ti quitaches, non? Sí, no, quitámoslo porque aquí no quero. Eso utilizamos despois pues, para matizar unha quere. salsa porque queiramos, pero No neste quere. caso non. Non E llevamos aquí- dicir e aquí- nada, non quere. Os aceites das conservas son aceites que son moi aproveitables. O aceite Ajá. de oliva está moi ben. Vale, e aquí temos... Antiguamente sí que se utilizaban aceites de moi baixa calidade, Claro. pero ahora non. Ahora Aquí xa temos podemos ir xarda. tranquilos ao búnker, non? Podemos ir Que tranquilos temos ao búnker aceite, e podemos aliñar unha ensalada. con esto. Aliñamos unha ensalada Claro. con eso, ves. É verdade. Eso Ves, non nos hai que tirar, volvamos tolos no hai que tirar o supermercado. menos posible. Claro, non compremos litros e litros de aceite si veñen nas conservas. Pa que vas andando? Bueno, ahora se pode que baixou, eh? É verdade, Bueno, é o que verdade. che decía, aquí podemos ter a tentación de meter a batidora No. para facer unha pasta. Non, porque o que queremos é que haxa tropezós de Que haxa peixe. textura, Eso textura. é, entón mira, vámonos rompendo así cun tenedor. Aí está. E temos aquí máis latas por se nos fai falta utilizar despois, vale? Ti garda as latas. A xente Mira. da casa que nos chame é 664-483-419 é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para comentar o que queirades. Se queredes falar da agulla ou do, como lle chaman? Patajillón. Alecrique e patajillón. Alecrique e patajillón, como di Begoña, que se di no grave. Se tedes máis nomes para as conservas que nós non sabemos, por favor, chamade e decidio ao 664-483-419. E, por certo, ademais de sortear o libro, Xulio Mato, que é o que facemos? Regalar 50 euros. Dunha vez, E 50, doutra, na televisión de Galicia, que é a televisión das... regalar se acertades. Se acertades. Que son preguntas moi difíciles, hai que estar moi atento, vale? Dificilismas, E nós non axudamos. Son pa... mira, son aquí- pa sacar unha plaza, non? Unha oposición, sí. Mira, e aquí o que vamos a... Mira, xa está todo feito, ves? Pero con trociños. Ajá. Ahora, antes de que marches, que sei, estás desexando marchar, a ver Sí, que fai é que Begoña xa ali. está a Con directora aquel- ya. Acórdate Vale. de ir con Begoña, Mira, acórdate, non. ovo, media cunca de yogur, media cunca de pan relado, Vale. cebola en pó e allo en pó. E con eso vamos a facer unha amalgama. Vale? Como che gusta amalgamar, A mí encanta. Buah. Veña, deixamos a don Vamos Xulio a ver. Mato con súas agullas e patajillóns e imos con Begoña, a mellor, the best, the only one. Aquí a tedes, a única da trepa que superou incluso unha gripe para volver sendo máis grande. Begoña, van. Xa non tiña ganas de nada. Tiñas ganas. Ostras. Sí. Sí. Mirade se tiña ganas que lle dixemos. Atendede esta. Dixémoslle a Begoña, Begoña,
tapa a marca da conserva porque non queda ben que se vexa a marca na televisión. Mirad o que fixo. Eu... Pero ves a marca. No, a marca non se ve. É rústico. Eso está claro, ahora. Coño unha cinta aislante que había por ali e botei así unha... Pero está todo así. Non pensedes que é unha, Está todo así, Me levei traballo. Sí. Ti eres as Por eso tipas que metí a utilizan Julio cinta conmigo. americana para todo, verdad? A cinta americana vai ben. Ves, cinta americana... Tens un problema na lavadora? Cinta americana. A cinta americana. Claro. No forno, metes ya tamén, non hai problema, para todo, para tapar cualquier rendixa Na tixola, tamén. cinta americana. Tamén, todo, non hai problema. A ver, contame, que é que estás facendo, Bego? Por mira, estou pasando a carne. Vale. Vale, o primeiro que fixen foi eso, un alliño, deixei que sofrín o allo nun pouquiño de aceite. Carne e que é agora, mixta. A carne, eu creo que é de porco. O sea, que ni lo Sola. sabe. Moi ben. Eu por que vin era de porco. No. Ni É de sequera porco. sabe. Mira, que blanca é. É de porco, sí. Sí, é de porco. Pola cor. Mira, cor. quero que me digas as latas que tes, porque aquí andamos loitando a ver quen ten as latas en maior cantidad. A ver, isto non é cuestión de latas, é cuestión de ricura. Vale. Non ten nada que ver. Eso é que tes pouco. A ver. Eu Sí. teño 3. Oh, 1, 2 e 3. envoltas que é súa cinta americana. Envoltas que a miña cinta americana, pero depois vamos facer un pastel por capas. Oh. Xulio ten 6, 6 capas. No, 6 latas. É igual, como se ten 25. Vas de jañar, non, moito? Tanto ten. Hoxe ven con ganas de jañar, me gusta que ven. Mira. Ven así que chispilla. Mira, a carne xa está lista, xa está pasadiña. Vale, agora vamos a botar o tomate. Aí vai. Fixo sí. xa, a lata, Non, pero eu abro eso, sí. Ah, Non pasa nada. agresiva, non? No, porque mira, eu estes despois os utilizo despois para embotar outra vez, que eu emboto moitas veces. Estas tapas eu tíroas. A tapa sí, o bote vale. O bote váleme, pero as tapas tíroas, Ajá. non son caras, e porlle unha tapa nova sempre ao bote. E ti cando fas as túas conservas, porlle así tamén a cinta toda. Si, poñolle unha cinta, e poñolle para cañotas. Pois ainda non me regalaste ninguna, Por vouche Nin a traer primeira. uns pepinos ben amargos. Estuvo bonito que dixo, cando matou, dixo, non te preocupes, vouche levar roxós, chourizos... Teño roxóns, Sí, pois eu ainda non vin. Teños. Ainda non os vin. Pa semana xa os traigo, para que estar de antoxado. Sí. De verdad. Eres un desastriño, Bego. Creo que teño que chamar a convidado do día de hoxe, se non te importa. Cando tú queiras. Cando eu queira. Bueno, pois, señoras e señores, imos recibir cun fortísimo aplauso a muller que ten máis conservas nas lacenas do mundo mundial. Quérelle Trump poñer aranceles ás súas lacenas. Non é broma, Isto vai pasar, Que pase, por favor, Pepita de Outes. Un aplauso para ela. Boas tardes. Hola, Pepita. Hola. Hola, Pepita. Cantas latas de conserva tes ti na casa? Eu que sei. Moitas. Moitas. Cantos meses poderías vivir na casa só con esas latas? Bueno, meses, 2 ou 3. Ai, bueno, ainda tes, Ainda teño. Ainda tes, Está ben. Ainda tes. Bueno, pois Begoña, como sabe que non tes suficiente, quereche facer unha receita, ven. Arrímate aquí. Contalle, Bego, que é o que llevar facer a Hola, Pepita. Pepita, benvida. Hola. Vamos alá. Vou facer un pastel por capas, con cousas Moi que ben. teño na alacena. Primeiro as patacas vamos a sacar Vale. do bote. Eu das patacas en conserva é unha cousa que sempre me fascina, Vou poñer Nunca vi. patacas. Nunca as biches? Bueno, espera un momento, Entón este é a seguinte que ten que entrar no teu armario. Espera un momento. Claro. Pepita, a raíña das conservas. Porque patatas témolas da horta. Claro, tamén que preguntas Claro, teño, tamén. verdad? Claro. De verdad, Nunca vi patacas en conserva. Hoxe Begoña Vázquez valle facer un pastel de capas con patacas. Estas son moi de cómodas. bote. Pon asado, así, Claro. dórelos un pouquiño, son moi cómodas, sabes? Cantar xente. Algúna vez Todo as está ben doraste? sabelo. Aquí algúna vez as doraron, creo, con manteiga, verdad? Con manteiga, así, que Facelle moi ricas, con poucas especies, xa quedan sí. espectaculares. Sí. Aí a tes. Eu a primeiro, cando hervía no supermercado, digo, ostras, unhos huevos en vinagre. Pero non son huevos en vinagre, son... No, son patacas. Sí, son patacas. sí. Mira, vamos a facer unha capiña de pataca Oye, en primeiro. a túa zona, hai empresas de conserva de patacas ou non? Eu, ao mellor en Xinzo si que hai algunha, Ou, bueno, por Xinzo, ou así, digo un Ourense, vaya. Sí, seguramente que sí, que en Xinzo Ostras. hai algunha. Seguramente, pode ser. Eu creo que sei dunha, pero non podo dicir a marca porque teño tapada. Porque estás tapada. Teño tapada. Con cinta americana. Cinta americana. Bueno, entón, capa de pataca. Capa de pataca, carne, espárrago, despois ovo cocido, Ole. e depois vamos de poñer un queixo de cada... Os ovos non están cocendo, Os ovos non están cocendo porque xa os mireinos antes e xa os cocín. Vale.
É o que quería saber eu. Cosas que fago no directo. Codíchenos coa mirada, non? Coa mirada, Codíchenos coa mirada, moi ben. Sí. Moi ben. Entón, agora, moi sinxelo, mira, vamos a poñer a Ole. carne. Xa temos Que lista. te parece, Pepita, como vai o tema? Ben, ben. Sí? Sí, Crees que ten posibilidades ou... eu penso que sí. Sí. Bueno, non sei. Ole. Hai algo... Aí vai. Hai algo deste pastel de la cena que non che guste? O que sei, os espárragos. No, gústame tú. Sí? Sí. Non hai nada que mires mal? No. Vale. Isto aí que o que queiramos. Se temos polo, se temos ternera, ternera. Sí, sí. Se temos, pois eso, que che queden unhas costillas, podes dermigar, podes meter aquí no medio. Sabes? Ao final, ben. o solamente vegetal tamén, se queres. Con os champiñóns. Pois así vai Begoña Vázquez coa súa receita de torta de... Bueno, torta no. Pastel de la cena, Pastel non? de la cena. Pastel de la Pastel de la cena. cena. Veremos a ver como sigue. Imos con Don Xulio Mato. Veña, arrímate ali, por favor, Pepi. A ver. A ver que vai Don Xulio. Vamos a ver, pois mira, eu vouche facer unhos pasteliños fritos de agulla e de xarda. Tes todo moi isto que ben. hai aquí? O sea, tes Sí, agulla, agulla, tes tes- xarda... Sí, alguna vez sí, Sí, no vale, teño sempre. vale. Sí, sí. Mira, tes. Sí, teño, Vale. sí. Mira, fixe un almohado e botei un poquinho de pan relado, un pouco de ovo, o sea, un ovo, perdón, un pouco de tomiño que botei despois de que marcharas, moi que ben. son un chorizo, Botón. Moi vale? ben. E despois os peixes, a xarda e a agulla, retirando o aceite, vale? E con eso conseguimos, pois esta amalgama, así unha pasta que xa deixei repousar un ratiño para que asente, e agora que facemos é damos a forma e facemos a forma de pasteliño. Isto debería repousar na nevera media horiña, neste caso non vai. Vale. Caso vai directo. Por lo que sea, non? Vai en directo, por circunstancias non Por vai. circunstancias da vida, non vai repousar. Pero a idea sería que repousase, Claro, non? entón agora isto, vámoslo fritir, e o que vou facer, despois é unha salsiña para acompañar con máis latas. Teño aquí aceitunas, teño mayonesa, teño alcaparras e teño anchoa. Pero Xulio, vas a fritir así sen máis, xa, pumba. En aceite, Xa, claro. Claro, que digo, que tal como estás, así, pumba. Tal como está, xa vai para fritir. Ah, Está vale, aí, vale. estupendas. Vale. E con isto temos un aperitivo super... A ver, Temos non o dá para facer un aperitivo bistec. e o plato contundente, non de Begoña. É o plato contundente, Aí Begoña. está, máis ou O plato menos. das 1000 capas. O plato del Mincamp. Como ves? Cinco, non te pares, Como cinco. ves a situación, Pepita? Que che parece? Ben, besúa ben. Sí? Sí. As dúas... Bueno, diferentes. Pero, se ti tivesse ahora que ir para Outes, Que quería? ás cabanas de Outes ou por aí, Sí. que levarías para as cabanas de Outes? Do que hai aquí? O de Xulio, o de Begoña? Ou os dous? Pois levaríamos os dous, un Ah, xa. primeiro e un segundo. Claro. Me vai Que falar. vou apanzar e vou levar. Me vai falar. Que vou apanzar e vou levar. Bueno, pois vou-te mandar á zona de sufridores así, ali e despois chavámoste, vale? Vale. Veña, un aplauso para Pepita de Outes que está con nós con a Voltas co Prato, ali, na televisión de Galicia. Bueno, señoras, hoxe dende o programa animámosvos a revisar as vosas lacenas, sí. Dixo Begoña que facer algo moi rico é posible sen sair da casa. E parece que vai ter razón por unha vez da vida. Sí. En Galicia somos moito de gardar. E seguro que todos tedes algunha conserva esquecida. Atún, sardiña ou mexillón, que son as que máis nos gustan. Ou algunha vegetal, espárragos, chícharos, por exemplo. Dende que se inventaron hai uns 200 anos, cada día son máis populares. E sei que consumimos de medio uns 5 kilos e medio ao ano. Como andan algo caras, a nosa proposta de hoxe é estirar as conservas facendo elaboracións que dean de comer a toda a familia. Quen pensades que vai gañar? Begoña co seu pastel de la cena ou Xulio cos pasteliños de peixe? Contádenos, como sempre, en @voltascoprato, onde aproveito para recordarvos que temos un sorteo activo, Entrade, participade, temos de todo. Repartimos libre, tiramos libros, así, chum. E creo que están os dous cos ovos, que non son de conserva, creo que andan os... Ah, están aquí os dous. Sí? Hola, Paco. Que pasa? Aquí, me deixa mallarme. Onde estás? Aquí. Paco Castaños. Begoña, necesitas axuda ou que? No, pero a min pero- dáseme mal o do tema dos huevos. Ai, sí. Eu ofrecirme. No, que vai, mentira. O de pero cascalos meu non? pai que dixo, veña, pai, pues pelar os huevos aí. Pelalos vas a che malo ou non? No, que me... O Que va? huevo non pode ser fresco para cocelo. Se é moi fresco, non che Pejas, coce ben. claro, non? Claro, yo que tens que botar sempre é sal e vinagre, xa che Vale. pela mellor. Bueno, deixo vos co vosso tema. Vou Sabes, seguir. tú cociches un huevo algunha vez? Moitas veces, ó. Bueno, Bego, di a verdad. Bego, por favor. Ata aí podíamos chegar. Canta claro, canta claro. Por favor, isto xa é demasiado, Canta claro. Unha cousa é que Galicia pense... No, hai un tipo en Instagram, isto non é broma, vou confesar unha cousa. Sí. Hai un tipo en Instagram, un hater, Sí. que pensa, de verdad, que non sei facer nada.
Tampouco se equivoca moito. Hater, ten razón. Ten razón. Ten razón, ten razón. No, no, que pensa que non sei facer absolutamente nada na cociña. Sí. Más que dar guerra. Más que dar guerra, sí. Que dá moita guerra na cociña. Pero bueno, é o que hai, o sea, tedesme que querer así. Non te queremos así. Sí, sí, no, xa sei, xa sei. Entón, Bego, os ovos que non estén moi frescos, para que se despeje ben a Para que se casa. despegue ben a casca, e por botarlle un pouco de sal e un pouco de vinagre e cócenche mellor sempre, che pela mellor, para que che queden enteiriños. Si lle botas Sí, un pouco de vinagre e un pouquinho de sal. Sí. Vale. Ahora voulle botar queixo a dolor. A dolor. Veixo que tes moito queixo aí, Teño queixo de todo. Tes cebreiro, tetilla, arzúa... É afumado. É un afumado. Chámanlle afumadiño. Que barbaridade, Sí. Que animalada, Vamos animalada, que botar- barbaridade. Espera. Ostras, Vamos a repasar as capas, porque a directora dixo, repásame as capas. Vale, vamos a repasar allá. as capas, porque Vamos a dixo repasar as capas. a directora. Veña, vamos Primeira, pataca. Pataca. Segunda, carne. Carne. Terceira, espárragos. Ajá. Cuarta, huevos. E agora vamos a dar queixo. Cantas son? 5 capas. Pois pregunta de concurso para a xente que está na casa. Cantas capas ten Begoña Vázquez no seu pastel? 5 capas. Sí, 1, 2, 3, 4... Ah, mira, 5. 5 capas, vale. 5 capas. 5 capas. Cantas capas ten Begoña no seu pastel? 5 capas. Chamade ao 664 4834 19 é o teléfono da Voltas co Prato no que repartimos 50 euriños. Na televisión de la cena. 50 euros ahora e 50 euros despois. No, pero que só tens que dicir que 5. 5 capas. No, 5. 5. Con que digan 5 xa está. Xa está, vendidos os 50 Pois xa está. Chamade, que queremos repartir os cartiños, vale? Vego, a lume, aí está. Queixo sin... Boa full, No, queixo sin piedade, Sí. Así me gusta. Vamos a botar tamén un poquinho de Vale, arzúa. pois agora o que vas facer vai ser poñer queixo. Vou poñer queixo e meterlo no forno. Pois entón marcho con Xulio Mato. Avísame despois para o forno, vale? Vale. Veña, vamos con Don Xulio. Peixe é um alimento que todos devemos comer ao almoço, ao jantar. Ai, Don Xulio Mato. Ai, don Fran Cañotas. Ai, Don Fran Cañotas, ai, Don Xulio Mato. Moito che gusta bailar, Encántame, sí, Mira. sí. Parecen como hamburguesas. Claro, sí, pero son pastelillos. Son pastelillos, non hamburguesas. Que tamén podemos comer como unha hamburguesa, sustituindo a carne, Si lle pos pan e tal, Claro. sí. Sí. Mira, que ahora están collendo xa unha fermosa cor dourada, entón damos Ajá. a volta. Ole. Ostras, vamos a Xulio, armar un pouco máis para aí. Mire ti, E agora vamos a facer unha salsiña para acompañar unha salsiña super doada e super diferente das que estamos afeitas. Xulio. Vale? Imagina... Máis latas, vou usar. No, imagina ti... Máis aínda. Ti, máis eu, Sí, sós nun búnker, sí. Dios nos asista. Dios nos asista, pero que ben iba a comer eu nese búnker, Sí. Buah. Sí. Eu iba a aprender a xogar á Play. Ti, sí. E non íbamos ter conexión a internet, pero bueno. Da igual. Pero da igual, Pero non tes xuegos sin conexión? Sí, Xa está. ten. Xa está. Mira, Meteríache unhas vete pa palizas aquí. ao FIFA. A calquera. Forno. Vai ao forno, tempo e temperatura. 200 grados, uns 15 minutos. Vale. 20, depende Madre do mía, forno. eso sí que é queixo dolor, Eso botoulle moito queixo, Moito queixo, Despois xa veredes, pero botoulle moito queixo. Hai moita xente. Eu non vas facer nada. Agora vou facer unha ensalada. Para complementar este pastel. Para baixar eso, non? Para baixar eso. Pois nós seguimos con Xulio Mato, veña. Bueno, mira. A ver, Xulius. Teño aí unhas cucharadiñas de mayonesa. Isto xa fixeche algunha vez e ajustame moito. No, Parecida. parecida, pero picando a coitelo unha tártara. Eso é verdade. Pero sí, pero esta non é igual, Esta é Vale. un poquinho diferente. Esta vai ser un poquinho máis potente. Non tes máis aceitunas para botar? Son 200 gramos de aceitunas. Vale. 200 gramos de aceitunas, para que te fagas unha idea, son 3 bolsiñas das do De aceitunas. supermercado, vale? Pero a bolsa non conserva igual. Pero é unha conserva, Ña, É unha conserva. ña. Pero aquí conserva chamo ya a lata ou ao cristal, a min o plástico. Va, pero ti, que como lle chames ti, xa. tamén te chamas a ti mismo divulgador. Xa, é verdade, é verdade. Porque sabes que veñen en plástico, tamén hai aceitunas en lata. Xa. Claro, Sí. son que... Pero dixeches ti que... Fuches ti o que dixo en plan 3 bolsiñas de plástico. Dixen tres paquetes. 3 paquetes Bueno, de que igual, plástico. 200 gramos. Xa. E foi o primeiro que dixen. O sea, que non son conserva... Mentiu. Sí. Mentiu. Perdona, é unha conserva, Tratáchelas como conservas e están nunha bolsa de plástico perdidas. Pero que é unha conserva, cañotas, pero vamos a ver. Vale. Bueno, sacamos entón as... Vamos sacando cando estén dobradas, esas vamos a deixar. Mira, Vale. mayonesa, 200 gramos de aceitunas, vamos a botar. Alcaparras. Como che gusta a alcaparra. Sí, pero mira, vamos a botar a alcaparra e a mesma cantidad de alcaparra que do jugo que extrae, vale? Vale. E agora, esta vai ser a sazón da salsa. Entón non lle vas botar moitas, ou? Vamos a botar en principio unha e vamos a ir probando, porque Vale. poden estar moi salgadas, Sí, e vale? dependendo tamén da calidade que teñes, son máis sal que anchoa. Sí, hai que pensar tamén que
que a aceituna tamén ten sal. Correcto. A mayonesa tamén ten sal, entón non vamos montar aí unha salmoira. Estás en todo, Xuli. Claro. Estás en todo, Hai que- Como non me vou meter nun búnker contigo, home? Como non me vou meter contigo nun búnker? Si estás en todo. Estás en todo. Iba a comer, mire, un día así... Íbamos a dicir, cañotas, trouxeche, non me acordou, trouxeche, non me acordou. Correcto. Pero é que do búnker non pode salir. Claro, é o malo, é o que teño o búnker. Sí. Bueno, Vale, entón, vamos a facer a vamos a meter salsilla. a turmis. Dalle. Espera, primeiro ten que coller un corpo, senón... Sin medo, sin piedad. Queres que che axudo? No. Ah. Mira, ahora, cando teñamos xa un pouco todo triturado, vamos a ir probando para ver como está de sal. Vale. Así que veña, mete a puntiña da... Queres que probe? Claro, mete a puntiña da cullera. Eu fatal o de salar, Non é o meu, No, ti tens que probar a ver se está salgado ou non. Vale, para mí sí, Está salgado xa? Está ben? Para mí está ben. Sabe moito a aceituna, igual lle podes meter outra anchoa, Porque ten... Vou probar eu. Madre mía, é que non lle colla a cabeza ao sal, Claro que lle podemos meter unha aceituna. A aceituna outra anchoa, joder. Veña, vamos a sacar este xa de todo. Pero salado estaba. No, está salado porque sabe aceituna. Está ben. Vamos a meter Está ben, outra. facíalle falta outra aceituna... Outra anchoa. Outra anchoa, perdón. Veña, e agora... Pois nada, e agora trituramos hasta ter unha pastiña fina. Ole. Isto teño que trituralo entre 3 e 4 minutos. Ten que ter un pouco de tropezón. Ten que ter un pouco de tropezón. No, o ideal é que non. O ideal é que teña o menos posible. O tropezón xa temos aí. Venga, Un pouquinho ya vai, por sempre checar. ten. Sí. Estou segura, sí. Sí. Pois tens que saudar a... Portento da natureza. Tens que saudar a Antonia de Vilalba. Vale. Aí. Que fas, ó? Hola, Antonia. Que falo? Mirad. Hola, Antonia. Que tal por Vilalba? Ben? Bien. Moi ben. A ver, Antonia, como Hace buen tiempo hoy. Sí, fai un sol, ten que facer un sol en Vilalba. Estás de maravilla, No, mucho sol no, pero tampoco llueve, ni hace frío. Se está Tamén é bien. importante. Oits, pois Levamos aquí, moita auga, en Ordes caen os paxaros, Sí, fai que fai calor xa. Sí. Fai un A nos caemos este. Un pardal. un ave carroñeras. Un papo rubio. Vale, Antonia, contanos a ver cantas capas leva o pastel de Begoña Vázquez. 5. Moi ben, aí está un aplauso para Antonia que leva os 50 euros. Moi ben. Moi ben. Oiche, non marcha, Begoña. Oiche, Antonia, se tes que escoller unha das dúas receitas, cal escolles ti? La de Begoña. Xa, normal. Toma. Pois, craso error. Craso error. Normal. E outra pregunta máis importante, Antonia. Se tes que ir a un búnker, pasar Pois co búnker. 3 meses, con que non pasas? Con Begoña ou con Xulio? Me lo llevo a los dos. Cos dous? Cor dous. Bueno, ben. Home, sí, así xoamos unha brisca. No, claro. Sí. Somos 3. Correcto, Sí. correcto. Bueno, Begoña, pois mandamos un bico enorme, parabéns polos 50 euros e xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Ok. Veña, un bico. Un bico. Chao. A la viña Antonio de Vilalba que dixo que non había moito sol para que non chovía. Millor. Que non está moi ben. Estaba moi cheo de auga todo ahora. Donde chove felicidade é na salsa de Xulio Mato, Parei Polo Ruiz. para escoitar. Dixeroncho, non? Teño moito respeto. No, educación, que teño... Eu teño unha educación exquisita. Begoña, eso. Begoña estuvo aquí sin facer nada, veo hasta aquí. Que dixeches? Fixen unha ensalada xa. Podemos ir vela? Sí, Vamos cando ver a queiras. ensalada de Begoña, veña, vamos ver a ensalada de Begoña. A ver, que ten esta muller aquí? Ostras, canónicos non? Hoxe estou en Santiago, ás 8 da tarde. Ah, No Chicha Lovers, que vou facer unhas bocatas ali de chicharróns. pero, que clase de anuncio é ese? O sea, no medio da conversación dices, oxe, estou en Santiago. No, pero isto fais así. Atende. A ver. Vouche dar unha clase. Vale, Veña. faime falta. Ti atende como vai, en Sí. plan. Señoras, señores, atención ao que imos dicir agora mesmo, Begoña Vázquez, Oxe. hoxe, ás 8 da tarde, onde vas a estar? No Chicha Lovers, en Santiago, na Porta do Camiño. Moi ben, é así como se Facendo unhas fai. bocatas de chicharróns. É así como se fai. Un aplauso para Begoña, xa está. Facendo bocatas de rexós, pero o que nos interesa agora é ver como vai esa ensalada de Begoña para acompañar. Por levar todo. A ver, Mira, o que fixe, vou facer unha vinagreta, vale, con un limonciño e un poquinho Ajá. de aceite, sal e un poquinho de orego. botache, vale. sí, Uli. Sí, aí está.
quedei moi ben. Ademais, os tomatiños cherry, xa che tiño dito moitas veces que son os que conservan o sabor durante todo o ano. Os outros non teñen, pero cherry sabe moitísimo máis a... Xa mo dixetes máis veces. Sí, pero non estás atento. Non estás atento, eh? Madre Pois mía. as clases, eu aprendín agora de ti, tens que aprender. Vale. Hai que estar atento ás cousas, eh? Vale. Eso que divulgador. Sí. Dios los libre. Daquela maneira. E varlle botar Vamos a botar un pouquiño de aguacate, sí, para refrescar o pastel. Como dixo a túa curmá Lucía outro día, augacate. Augacate. O aguacate, moi ben. Miña irmá. Túa curmá. Curmá. Hai xente que pensa que é miña irmá. No, yo sí, xo sei. Sí. Moita xente, sí. Non son nada, Apelídense igual, pero non son nada. Moi ben. Ao mellor sí, ao mellor temos algún un tatarabuelo ou que algo nós así. saibamos, que nós eu saibamos. viñera de Ribeira para o Enriós. Que nós saibamos non sabes nada. No. Bueno. Pois veña, señores, imos falar co público do Voltas co Prato. Arrancamos coa xente de Outes. Veña, vamos para lá. Veña. Con Pepita de San Lourenzo, non? Sí. Boa. Que é unha parroquia, deu? No, é unha aldea. Ah, unha aldea... É a parroquia, pero de San Lourenzo mismo, Claro. Pero que hai dicir... Pertenecemos a Outes. Claro, pero eso desa parroquia, pero dentro da parroquia despois hai lugares. Hai máis lugares. E ti estás no centro da parroquia. Nós estamos no lugar da parroquia. O sea, a iglesia está ao teu lado. Sí, cerca. Eso é importante, Sí. Porque tes a festa ao lado da casa. Claro, Sí. É así. Que che Coitámola. parecen as receitas? Parece moi ben, están moi ben. Agora Eso imos a espero. probar, A ver. Veremos a ver, non sei se biches ti que durante o proceso hai algo que dixas que ai, mira, isto interésame, algo que non... Sí, que Todo. te interesa, todo. Ostras, que Está justo, ben. Claro. E ti, se tiveses que ir a un búnker durante 3 meses, con quen irías? Con Xulio ou con Begoña? Eu iría con Con Xulio. Con Xulio, claro, hombre. Muy bien. Dixo moi convencida, Hombre. Pero, pola maña que están cociñando. Por cociñando, mas por todo. Vale. Bueno, pues nada. Despois xa veremos en que queda a situación ao final do programa, señores e señores. Imos ver, Parece... De repente parece José Javier. Bueno, queres ver como van as receitas? Vamos. Sí, pues veña, vamos a dar un aplauso que ven de San Lourenzo, Montes. Aí está. Ponte aí ao lado de Xulio. Aquí. Bueno, mira, Pepita, pues Aquí está, xa aquí. xa che puxo un Bueno, poquinho pues para que Xulio probes Mato, ti. o home que atrae paixóns nos búnkers. Joder, cos bunkers. Eu tamén. Pero es que que te ese ir no búnker. compartir, non? No, pero Pero, pon un pero. Ti xa querías ir, Eu xa quería ir. No, pero tens que esperar a que acabe o plato. Claro, Muller. sei que acabar. Espera, mira pa aí que che vai Mira, explicar, mira. podes va. explicar. Sí, Bueno. a ver. Pasteliños, salsiña, e aquí xa estes a túa mostra. Xarda e agulla. Aceituna, alcaparra, maionesa. Pa mollar. Pa mollar. Sí. Anchoa, se está salgada é culpa de cañotas. Ai, que sí, pero está Vale, ben. é para que vai estar Manchoa, sí. Vamos a dar un aplauso, señores e señores, a don Xulio Mato. Vale. Crack, artista de cociña. Aí tedes, proveedor de búnkers, veña. Vamos con Begoña, fala. Vamos alá. Aí, Bego, está soando o forno. Sí, xa vou. Vou Hai que poñer un poquinho de facer. ensalada. Aí vai. A ver, que vai arder. Vamos alá. Abre o forno, veña. Ábrelle o forno. Sí, abre o Eu sou forno. máis simpática que Julio no búnker. Estás segura? Don fe. Estás segura? Don fe. Abre, xa Simpática, sí. nin chabro o forno, Begoña. Dios nos libre de ir ao búnker. O búnker, Dios nos libre. No, Dios nos libre. No, por Vamos alá. favor. Opa. Cerra que... A ver eso. Ostras. Buah, cuidado, Ostras. Listo. Con 4 material, cousas. Viches que fixamos con 4 cousas? Sí, É sí. feito en directo, Con É que 4 cousas, 5 capas, Eso é magia, Sí. Xa te extrañaba. Buah, que Demonio. pasada, Bego. Que pepita, Vamos alá. Cuidado, Vamos alá. Xa se Aí. lle desmontaron as capas ao sacar. Bueno, tú sí que te desmontas. Ai, vamos a dar tamén un aplauso a Begoña Vázquez porque con 4 cousas fixo 5 capas, Artista. Vamos probar, veña, Pepita. Tira para lá. Agora sí. Tira para aquí, sí. Ahora podes te poñer aquí. E agora, cando queres, Pepita, agora sí que tes permiso para probar. Para comer. Vale, pero... Vou empezar polo que non queima. Pero escoita, non dixas que ganas hasta que che pregunte eu, vale? Vale. Veña, vai llegando. Mentras tanto, repartimos cartiños, señoras e señores, de que peixes son as latas que usou Xulio para os pasteliños. Agulla e xarda. Estás seguro? Tiene que pensalo. Chichi. Porque hai tanto tempo. Estás seguro, non? Agulla e xarda. Vale.
664-483-4, un nome chamado a Voltas co Prato, 50 euriños en xogo, buscamos a resposta maravillosa que é... Agulla e xarda. Ou xarda e agulla. Ou xarda e agulla. Orden dos factores. Veña, Hola, imos a... Miguel. Isto queima, Boa tarde. Hola vos, boa tarde. De Santiago de Compostela, chama Miguel. Miguel, xa non me deixen facer nin o meu traballo. Veña, ves? faino. Estou totalmente usurpado por ele. Foi un cameo. Un cameo. Bueno, que tal, Miguel, como estás? Imos ben. En Santiago tamén peja, que eu veño dali, cuidado, Estamos a 20 minutos de Santiago. Que calor. Falta de actitud. Moito calor. Veña, por 50 euriños, dime de que peixes son as latas que usou Xulio para os pasteliños. Agulla e xarda. Moi ben, un aplauso. Moi ben. 50 euriños, Miguel. Mandámosche un bico enorme e xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Veña, un saúdo. Veña, un bico. Caloguiño para a xente, un biquiño para a xente de Santiago de Compostela. Agora sí, Pepita de Outes. Despois de probar, mire, xa se rimou aquí, xa se puxo, mire, puxose en posición. Pepita de Outes. Despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a Voltas co Prato o día de hoxe? A mí, Xulio. Xulio Gato, hombre de Bunkerista. Bueno, aí está. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no mellor programa de Televisión de Galicia. No Voltas co Prato. Chao. Aparte de esto, gracias a Dios, la vida pasa felizmente si hay amor, si hay amor.